Isto é o que teñen que facer diariamente os veciños de Chancelas, sortear os vehículos para poder cruzar esta vía. Unha estrada a PO 308 pola que pasan preto de 24.000 vehículos diarios e pola que está permitido circular a unha velocidade de 70 km/h. O día a día é que os papás temos que baixar con nenos de 6 anos hasta 10, para cruzalos temos que baixar despois tamén cos maiores, porque tampouco te fías, ainda que son nenos de 12 anos e 13 anos, tampouco nos fiamos. Non nos fiamos de que eles crucen solos a carretera porque é moi peligrosa, moi peligrosa. Como podes ver, están pasando coches continuamente. A falta de medidas de seguridade e a elevada sinistralidade levaron aos veciños a presentar 2 escritos, un ante a Xunta de Galicia e outro no Concello de Poio. En ambos solicitaron con carácter urxente o pintado dun paso de peóns nesta zona. Aquí en Chancelas o que solicitamos é un paso de peóns, porque desde Conbarro a Canteira hasta Raxó non hai ningún paso de peatóns en Chancelas. Pedimos unha reducción de velocidade, semáforo. Pedimos que cando fagan as sendas por aquí que o pensen ben, porque que non nos compliquen tampouco a vida aos veciños. Estamos moi contentos de que as fagan, pero temos un problema moi gordo, que é o problema dos aparcamientos. Temos en zonas que hai veciños que abren a porta e se topan xa casi con unha bicicleta ou con un coche, que teñan en conta esas cousiñas, non? E sobre todo a seguridade vial, que non temos ninguna seguridade vial, ninguna. Por parte do Concello si nos recibiron, nos enseñaron o proxecto, porque a Xunta non sabíamos nada do proxecto da Xunta, destas sendas, e o Concello nos recibeu, nos enseñou como estaba isto, e, home, mostran colaboradores, pero ainda teñen que ser máis. Nos gustaría que traballaran con nós, ao noso lado. Esta é unha demanda histórica por parte dos veciños de Chancelas, pero a situación agravouse tras o atropelo dun rapaz este mesmo ano. Tuvemos un atropelo dun neno no mes de julio. Aí tomamos a decisión, porque isto levamos toda a vida pedindo. Aquí hubo 5 mortes nesta carretera, nun tramo de 200 metros. Hubo 5 mortes, varios atropelos, varios accidentes, con danos. De feito, no mes de agosto hubo un accidente na zona de Alá. A nosa situación é que non temos seguridade vial ninguna. O colectivo de Chancelas realizou diversas manifestacións este mesmo ano reclamando medidas de seguridade vial e os veciños non descartan volver a sair á rúa, xa que non están dispostos a seguir poñendo en perigo as súas vidas.